sobre o que todo o mundo coñece da violencia machista, asesinatos, violacións. Tamén puxemos o Pepe a historia de Pepe, que son dous rapaces que empezaron unha relación. Ele empeza a controlar o móvil e roupa. Mais tarde, aparte dos seus hobbies e dos seus amigos. Mais tarde, chegamos ao último chanzo, que é a violencia física. Aquí comeza a segunda parte. Xa sabemos o que é a violencia machista, pero a violencia machista tamén son certos comportamentos, actitudes, comentarios que poden pasar desapercibidos, pero tamén son violencia cara a muller. Temos, por exemplo, dos mitos ou nas creencias xudocristías, o de Pandora e da Neva, que, como non, a muller é a que trae os males e é expulsada do paraíso. Pasamos ao tema do deporte, con noticias extremadamente absurdas, como unha que ponía que as 6 mulleres deportistas máis deseadas e sexys. Ou, por exemplo, esta de que as mulleres que queren ser futbolistas profesionais teñen que firmar unha cláusula anti-embarazo. Na xusticia tamén seleccionamos algúns recortes de periódico, como este que dice que Ana Manada foi sentenciada por abuso e non por violación. Pasamos ao tema laboral, no que a verdade é moi injusta, porque polo mesmo traballo as mulleres cobran menos e ténenselle cousas que non os homens. Como por exemplo este aquí, se buscan mujeres 8 horas 50 euros, hombres 5 horas 60 euros. Na publicidade, un anuncio moi extravagante para retirar é este, que dice que se unha muller bebe, a culpa é dela por cambio. Despois tamén temos nos xoguetes infantis, no que todo relacionado cas nenas é cosmitas, xogos con bebés, non sei que, criados a casa, e os homes de inteligencia, de forza, de coches, e todo eso. Tamén nos medios de comunicación hai violencia cara a muller. Por exemplo, en Onda Cero, un programa da radio presentado por José Ramón de la Morena, falando dun caso aberto outra vez de que Cristiano Ronaldo foi acusado en 2009 por violación, dixo: Cristiano violando a alguén non ve un secreto nin esa necesidade, como dicindo que os homens tamén as redes teñen esa necesidade de violar a alguén. Despois, na televisión, tiñamos a impresión de que as noticias cada vez duran menos e saen ao final de todo, e como comprobamos é verdade. Tamén, nalgúns videoxogos como no GTA ou no Halo Infinito, o home trata a muller como un simple obxecto sexual, e nos refráns e cantigas populares xa non digamos. Por exemplo, vamos mostrar a muller e a burra cada día máis zurra. Na linguaxe ten casos sexistas. Por exemplo, vemos nestas expresións de zorro e zorra. En masculino significa algo positivo, listo, astuto. En cambio, en feminino é todo o contrario, negativo. En as cancións xa non digamos, porque todo o mundo coñece unha canción no medio de moitísimas onde ten contidos ofensivos e sexistas contra as mulleres. Pero hai outras que, por exemplo, en cancións de Manu non se nota tanto a simple vista, aunque é amor posesivo en tal de un amor entre seres vivos. Nos contos tradicionais, que tamén teñen moito machismo, especialmente Disney, podemos atopar 5 imaxes, e son a da Bela Durmiente, Blancanieves, Ariel, Cenicienta e Bela da película Bela Bestia. Estas 5 teñen unha cualidade en común, que están buscando o seu príncipe azul. Aquí temos un poema de Marta Fornes, que va para Walt Disney dicíndolle todo o que nos ensinou mal ensinado cando éramos pequenos. Atopámonos nunha nova sección, que é chamada Non me vuelvas sentir, onde podemos atopar moitos micromachismos. Por exemplo, unha muller sen fillos non é unha muller completa. Rematamos esta exposición ca terceira parte, Cambio ao conto. Vai sobre unhas princesas, por exemplo, Yasmina, Esmeralda, Mérida, que loitaron por ser fortes, independentes, e tamén hai uns de fai anos como Pipi Lausa. Así que xa sabedes, ¡Cambiar o conto!